solidaridade a todos os familiares das persoas falecidas e as feridas no accidente ocorrido en Adamuz, en Córdoba. Dende Galicia sabemos ben o que significa esta profunda e intensa dor que forma parte da nosa memoria colectiva, e dende aquí por iso queremos mandar toda a nosa forza, todo o noso cariño e todas as nosas condolencias. O Goberno de España está a carón de todas e cada un das víctimas neste momento. Desexamos desde aquí unha pronta recuperación de todas as persoas e, sobre todo, tamén queremos dar as gracias aos servicios de emerxencia que, como sempre, están aí traballando con ese traballo incansable. E logo que por iso, e seguindo o que está pasando neste momento en todas as delegacións e subdelegacións do Goberno en Galicia, convídovos a que gardedes un minuto de silencio en recordo das vítimas e co desexo de unha pronta recuperación das persoas feridas.